se lo líquido, vale? Esto cae como si fuera un líquido. ¿Sabes por qué fai isto? Mientras se fría. Porque o vapor vai para baixo. É moito máis denso que o aire. Bueno, ahora mismo está fervendo, vale, porque podría estar demasiado quente comparado co líquido, vale? No momento que deixe de ferver, quer dizer que xa está a 200 grados baixo cero. E vamos a poder empezar o experimento. Bueno, ahora sí que está frío. Vamos a poñer unha tapa, vale? Para que cando se mova, pues non bote o nitróxeno fora. Esta tapa sale disparada porque o nitróxeno evapórase continuamente e aumentaría a presión dentro, non? E por iso vou poñer unha pequena chimenea, vale? Para que bote o... Os temas máis sofisticados do mundo volvan a ter chimenea, vale? Vou poñer a tapiña. E agora vamos a sacar os separadores. Vedes o tempo que tarda en parar pola ausencia casi de rozamento, vale? O único rozamento que hai é o aire, vale? Solamente o aire o frena. Bueno, vedes que fai unha especie de... é como se fuera baches a carretera, non?